O delegado do Goberno en Galicia, José Miñones, e a conselleira do Mar, Rosa Quintana, mantiveron esta mañá un encontro para abordar a colaboración entre as forzas de seguridade do Estado e os servizos de vixilancia da Xunta na loita contra o furtivismo. Os dous coincidiron ao sinalar da importancia de que a vixilancia policial se estenda a todas as actividades vinculadas a esta actividade ilícita, dende a extracción ata as canles de comercialización e transporte. O encontro serviu tamén para avaliar as medidas xa establecidas de forma coordinada para combater esta práctica ilegal e que veñen desenvolvéndose periódicamente entre ambos corpos. O delegado e a conselleira destacaron a boa colaboración que existe na actualidade e na importancia de seguir afondando en mecanismos de cooperación que garantan o cumprimento da normativa de pesca e do Código Penal, de tal forma que se erradique unha práctica que causa importantes perdas económicas e danos medioambientais nos concellos da costa galega.